Nunca fue médico. Ella cuando se encontraba enferma, porque enfermedades tuvo, tenía, pero se marchaba por el campo y siempre venía con una bolsa llena de hierbas. Ella cocía las hierbas, cada hierba era para su cosa, ella se curaba sola sempre. E agora non me dá importancia ás ervas. Que as ervas eran moi medicinales. Eu conocía moitas antes que había, que eran moi medicinales. Ahora sei cales eran, pero xa non sei pa que eran, porque xa lle perdín o control. As hojas de nogal cocidas servían pa unha cousa, non me acordo pa que. As malvas, que son esas follas redondas, tamén o samugueiro e o sabuco, tamén. Só me acordo de unha cousa, as flores, colléndoas en agosto, secándoas, cuando hai enfermedad na vista, aquela agua, aquela, despois de secas, cócense, e que aquela agua lávanse os ollos, santo remedio. A flor do sabuco. Eso con unha vez? Unha ou dúas ou tres. Claro. Ata que pase. Claro, hasta que pase. E las hojas se cocían para las heridas, pero non me acuerdo para qué. Otra que también se llamaba erva moura, que era un, como que aquí en mi finca también la hay, que luego cuando echan unas bolitas redondas, nacen en verde, luego se ponen negritas, unas bolitas redondas negras, así como las bolitas de los alfileres, que los alfileres tienen una perlita redonda, pues así de ese tamaño más o menos. También se cocían, pero no me acuerdo. Las malvas sí, cuando había una inflamación, cuando, por ejemplo, a las vacas se le inflamaban el ubre, pues se cocían las malvas y con agua templada, con la misma, pues se cogía una manada de hierbas, así con el agua se frotaba el ubre y bajaba la inflamación. La malva para la inflamación. Non me estarás quitando ti como a palla da vaca. No. No. Estou grabando. Grabando que? A vostede. Ah, é pilla. Vaste a rir a conta dunha tonta parte. No, non me vou rir. Eu preguntei ao principio se podía gravarlle. Eh? Eu pregunteille ao principio se podía gravarlle, vostede dixo que sí. Gravar o que? As historias conta. Ah, pensei que era a miña, como estou aí na foto, así torcida. Vale, que non estou torcida, porque me aguanto o asiento. Non tamén me torcía tanto como aí ou máis. Único que tuveron de apoiarme como aí que non me torcía. Claro. Ai, que diablo. Es unha payasa, corazón. Non, home, non. Eu que me dera poder andar aunque fora co meu Mercedes, que ia á vosa casa, e xa lle se aburrir a vos, e máis ao mellor ao teu papá e a túa mamá, que ao mellor non son farristas como a min. Ah, que non son así chistosos? Mi padre sí, mi madre no. Entón, bueno, aunque basta que un teña gana de facer rir ao outro, dicir, ti non te queres rir, pero te rir eu, verdad? Tamén vos non tiñan de gana de rir, pero como son unha payasa, basta que haxa un payaso no medio pa facer rir aos outros. Non te ríes loco, porque viu rir ao outro. Como fa Vicente? Como fai a xente? A donde va Vicente? A donde vai a xente? Cada loco con su tema. Tamén. Yo con la mía. E Dios con la de todos. E acabemos. Dios, que paciencia ten que aturarnos a todos. Sí, a verdade que sí. Eu non sei como tanto o pobre pode con todo estas historias do mundo inteiro, como estamos revirado por riba. O mundo é o mismo día máis de catro. Quen se revirou e revolveu foi a xente. O mundo é o mismo. Antes aquí en Vareda ia só a buscar toxo ao monte para facer os palleiros do verán pro inverno. Ala, hoxe vamos pa ti, mañá vamos pa min, outro día vamos, axudábanse uns aos outros, e a sachar e a todo. Dicían: "Pero tío mío, isto todo é unha familia", pero non era familia, era que estaban todos nunha piña. Ahora non. Por donde vai o que nunca tuvo un porco e ahora ten un porquiño? Anda correño, correchiño, ui, Dios mío, por donde vai? Aplastan, eu non. Eu non teño. Eu, aunque tuvera tantos millóns como a Catedral de Santiago, sería a mesma payasa e vestiría a mesma roupa. Pa que? Si somos plantas sin raíces. Viñemos a este mundo sin nada marchamos. Para de envidia non vale a pena. Pa ter un, no. Para chuparlle o jugo a outro. Pa que? Si o que se faz anda no monte con a capa remendada. Déixate andar zarafar, que o que fai mal, mal acaba. Por donde vai a cabra a viña, por donde vai a nai vai a filla. Cuando yo tenía algo me llamaban don Tomás y ahora que no tengo nada solo me llaman Tomás. Como me pasa a min? Eu cando repartía que podía, mi madre que bo é el vino. Ahora como non podo plantar verdura, nin podo levar flores, porque por desgracia non podo coller na roceira, aunque as teña, porque non podo levantar os brazos. Verdura non podo plantar. Ahora non planto millo para ir a moer ao muiño para dar daquela fariña ólea. Da fariña, nabicol, verdura, cel. Eu sempre levaba bolsa pa Baiona. Cando era o tempo das uvas, mentres duraban uvas, bolsa de uvas, pa aquela, pa outra. Mi madre deron un desprecio como se fora un ladrón. Como cando vén un ladrón á porta e di: "Quen es?" "Soy fulano". "Coño, e non abres a porta porque é un ladrón. Ou se a abres, a todo mirar, ui, vólvela a cerrar". Así me fixeron a min, pero a mí o que me conta a miña historia xa me di: "Eu non sei como levas sufrido tanto". Pois estes señores de Madrid se me queren, quérenme como se fora nai. Porque eu collín a ela de un ano de nacida en plena América, cando ía cos presos no verán, e eu tiña 18 anos. E xa levaba pasado no poder de mi cuñado, que aínda estaba solteira, e martirizada, traballando día e noite. No verán xa a can, collía xa de marchaba pa monte a cortar todo. E levei moitas tundas. E hoxe non unha muller con chofer, con Mercedes e un chofer á miña conta, por non deixar a difunta de mamá sola porque conforme me jodía a min o lombo, tamén lle caldou o lombo á mamaciña. E miña irmá nunca a defendeu. E a min dábame da librería por riba da estación, que ao lado había un almacén, un establecimento de roupa de caballero, feito, chamábanlle Termar, por riba da estación, en José Antonio. Non sei se agora existirá. E ao lado había unha librería. Eu entrei para comprar un libro de punto de cruz. E o punto de cruz facía polo fío da tela. E ian os meus compañeiros arriba. E dixéronme: "Xa terminar". Eu vendía dos cestos de percebes, ela non vendía medio. <laughs> Porque digo, a facilidade conquistaba que era, aunque non tuvera jana de Tiñas labia. Jana de percebe non tiña, pero facía jana sin querer. Entón dixen: "Sí, terminei", ir aí a Lepanto, que é a que vai dereito á estación. Que aí quedaron con gana de percebes. Pois espéranos aquí. E nos alí, nunca viña, nunca viña. A señora había de ser duns 60 anos por aí. Eu naquela tiña 18 anos, máis ou menos. E contaba a miña vida, eu contaba a ela a dela e eu a miña, pero ela non facía máis que mirarme pa mans. Que me miraba tan esclaviñas, hoxe non teño, hoxe teño así encunicadas, porque teño defecto nelas. E dicíame ela: "E usted como aprendió?" Solía. Me enseñaron a hacer la y la, que son Albino Barreiro. E pois fixeron a E a B. E empecé a facela como mirei como se constituían os cambios. E dali quitei todo. Facía centro de mesa, esquina pra manteles e iso. Facía polo libro, claro, o libro punto de cruz. E entón, dixo: "¿Non tiene por aí un libro de versos para estudiar los versos mientras mis compañeros no vienen?" E entonces déjome un e mira, que estaba pa diante e pa atrás, non le agradan, dixo: "Me tiene que perdonar, usted no lo ha hecho, pero desde luego no me agradan, me gustan mejor los que". Usted hace poesía de su nombre, sí. Yo escribo las cartas en verso, de amor en verso. Le escribía a una señora de aquí de Río, que yo, ya tiene una nieta que es la... Dios mío, ¿cómo se llama? En el ayuntamiento, hombre. Ay, Jesús. Del alcalde tiene secretaria. Sí. Un pouco máis quedo muda e non lo puedo expresar. Hai veces que quiere uno explicarse e non sale. E non sale. La secretaria del ayuntamiento. E aún estaba soltera esa señora. E claro, é como acabamos de dicir, se sales porque sales, se te estás en casa porque estás en casa. Y la pobre no había otra fiesta más que la de los santos, que no había discoteca ni bailes como hay ahora. E claro, él estaba en Cartagena, la Marina, y le mandaban, claro, le escribía aquí una señora y le dice: Albina, ya me escribe que no puede, tal, me escribe esto, sí, cómo no. Yo ella recibía las cartas, me las venía a traer, luego le escribía y se la leía. Y le mandaba una carta que salía a las fiestas, que bomba, que tarama. Yo, ai, coño, os teus amigos xa te están dicindo de que tú, si están na casa, pois está no forno. Se sale do forno, pa que sale do forno? E xa, coño, que ahora vas a saber quen son eu. Escribía as cartas en poesía, que estas aínda me quedaron grabadas, eh? Son de vellos anos. Cuando me has dicho que me querías, tanto me lo hiciste ver. Ahora que te quiero me quieres hacer padecer. Con los cuentos que te dicen quieres molestar mi amor y llenar de pesadilla mi pobre corazón. Tú sabes, <clears throat> tú ya lo sabes que yo de veras te quiero. Si tú me quisieras bien no te guiabas de cuentos. Ya lo sabes que soy pobre, tu idea no sé cómo es. Ahora que los de tu casa son muy amigos del interés. A tú te sobran chicas de más guapas y de mejor conveniencia. Las que quiere mucho tu madre son las hijas de Inocencia. Qué bonito. Era la madre no quería que hablara con esta chica, quería que hablara con unas primas, que la madre se llamaba Inocencia. Y cuántas venían a mi casa. Ay, mi novio me dejó por guapa. Eu escribía traer unha carta que vou a remeter, pero tú, a top. Despois elas escribían ca letra delas, pero eu escribíalle: ahora vandes a saber quen son as talas de Baredo, coño. Se os chavales eran de fora, puños a parir la orden. E os en volandas. Home, como ten que ser. No, se estás na casa, porque estás na casa, se sale, porque sale. Ai, iso igual que a miña nai. Eh? Igual que a miña nai. Coño, hai que salir. Claro. Si queredes. En casa non fas nada. Nada. A divertirse mentre se pode, coño que a non poder logo chegamos. Eu agora que queira bailar non podo, porque as pernas non me responden, a luna tampouco, os brazos non os podo abrir pa bailar a bota a solto. Que vou facer? O único para espantallarme alí. No, para así xa nada. Que se non sales se non disfrutas, pa que vives? Ahora, eu aquí disfruto, eh? Eu disfruto ala, coño, a escribir esas tonterías ou a enchillar, eu nunca estou quieta. Como ten que ser, senón? Nacín duendecillo e teño que morrer duendecillo. Son como un duendecillo. Dicíanme as chavalas, despois de que eu deixei a escuela, había veces que eu estaba por aí pola finca e pasaban: "Albina, usted que lle facía á mestra? Porque fina, porque sempre nos está afrontando que Como usted nunca tuvo unha alumna nin de home nin de muller en a escuela. Arre, demonio, que raio lle facía? Dixo, nada, é que dábamos libros de cuentos e mañá xa yo levaba aquí de memoria. E ao mellor vos fáltavos esta. <laughs> Si a tendes rota, a remendala, a ver se todo o que lle meten de pa dentro. Queda aí. Queda aí, ou entra por aquí e sale por aquí, porque a min entráronme por aquí e ahora sálenme por aquí, porque a vou soltando eu. Pero nacéronme de por aquí e men dentro do corazón. E de aquí sale todo. A alegría, a pena, sufrimientos e todo. E eu alivio todo. Xa nunca estou, aunque estea sola. Claro. Se non. Como digo nas poesías da Naisiñas, cuando me encuentro sola, a mi madre siempre la clamo. Ella me oye desde el cielo y siempre me tiende su mano. Na poesía da nai. A quen lles teño dado, téñenlle encantado. Tamén lle Que son digo, bonitas. Eh. Que son moi bonitas. Pero léchelas. Sí. Xa leches. Home, todas non, lin algunha. Algunha nomais. Pois o comela, pero comela todo. <laughs> Home, se teño que darme todo o libro. Todo. O libro no, a donde está a cinta pa diante da nai namais. Sí, algunha sí que leín, esta Amores, pero sí que leín algunha, eh. E as de amores gústanche. Ti gústanche máis as de amores. <laughs> Jolines, que pilla eres. No. <laughs> A ella gústalle tamén, hai unha aquí que é esta, que lle gusta a ela. A que de amores? Sí, que di: de A tu verdad boca quiero un beso, de tu blusa un botón y de tu Bueno. pensamiento. <laughs> Tú tamén vas a ler unha parte. Empeza así. No, empeza polo número un, coño. Claro. Que primeiro felicítate ela a ti. Ay. Ay, jolines, como... A mí me Ya diste, ibas aí a... a mí me diste esta parte, yo leí la que me diste. No. Sí. Te felicito, amor mío. Sí. Por ser tú mi compañera o compañero. Compañera. Compañera. Encontraría un cariño como el tuyo aunque recorriera España entera. Tú eres tan alegre como el sol resplandeciente, la sonrisa brilla en tu cara como la estrella de oriente. Te quiero tanto, cariño, que yo no puedo olvidarte. Dentro de mi corazón no hago más que estrecharte. Tú eres tan buen, tan... Uf. Tú eres tan buena, cariño, tú tienes gracia y salero. Vale más tu gracia y tu cariño que todo el mundo entero. Ai, jolines, pois dices que escribo tan ben e non a lees tan ben, entón Es nunca escribo ben. <laughs> Es que aquí falta... Escribe ben, pero líome. Eu non entendo toda a letra. Pero Non entendo. eu sí, a maioría sí. Pero Ah. buena, a palabra buena aí está separada. Pero galego escribe en castelán. Eu sí. Se teño que falar en castellano, pero tiña que por outra dentadura. É como que non se me escapara os zarzallos, que eu en castellano tamén me defendo moi ben, eh? Pero é a diferencia, non sei falan galego, escriben castelán. En Porque castelán é o que lle ensinaron na escola. Sí, aprendíamos en castellano. Ahora con este tauriño, <laughs> basta que sea tauriño, pa que aprendan solo gallego. Tamén. Malos raios partan. É falalo así entre nós, pero hai que falala É porque se está perdendo o idioma. Eh? Que é porque se está perdendo o idioma. Bueno, perde o que quere, eu non o perdo. <laughs> Nin o modo de andar, aunque Xa, pero os nenos pequenos agora só falan castelán, xa non falan o galego. Bueno, pero aprenden o galego na casa, ña como que non? Casi nadie fala galego na casa agora, eh. Ai. Bueno, pois En mi casa falouse castelán de toda a vida. Bueno, miña avoa falaba galego, pero meus pais castelán. Pero entendendo o gallego. Home, claro. Entón, máis queremos. Pero a nosa época non é a de agora. Bueno, pero o inglés non o entendendes como o galego. Non. Nin o alemán. El alemán aún. Acabemos. Pois entre nós entendémonos ben. Entre Onde nós, máis sí. que cifri churros, cosas. Basta que nos entendamos os gallegos cos castellanos, xa basta ben. Pa que queremos alemán nin franceses nin Nada, ingleses? pa nada. Cada un a seu, cada gato ao seu borrallo. Mais nin menos. Está ben, está ben. Porque se eles un souto meterse noutro. Estás naquel souto, estás naquel souto. Claro. Porque a min se me queren quitar daqui deste souto e vanme meter noutro, pa que? Pois deixarme Xa che estar. quedas aquí. Ah, como o gallego lle dicía o portugués ao gallego, cando foron a un restaurante, tiña a comida nunha fuente, e despois da fuente había que quitala po plato, cada un a súa. E ao gallego tocoulle.